de Se o vello Sinbad volvese ás illas, de Álvaro Cunqueiro, Galaxia, 1961. Sinbad, cando coñecía un forasteiro, tomaba moi doado algunha moda que aquel pasaxeiro levaba e así, despois que pasou a malva das sospeitas, andivo máis dun mes moi envolto en chilabas, as olleiras tinguidas con cinzas de acipreste e en cada súa mau un venabro vello, de cando pasaron os gregos de Alexandre, e Rubía a alcazaba vella e sentábase nunha amea os ollos entornados. Noutra vez, que pasou un grande señor de Cachemira, que era moi curioso do preste Xoán das Indias, foi Sinbad a contarlle daquel famoso reino, e o Cachemirán mandou por letra a un escribán que traía todo o contado por Sinbad. E cando este rematou, propinouno e regalouno con panos para os fuciños que foron os primeiros que se viron en volanda. E díxolle que era tan de seu gusto o contar de Sinbad que tiña un historiar tan vivo que se algún día pasaba por Cachemira que había levalo a un barrio que hai de cegos de nacemento para que lles contase como é a luz do mundo, que aínda non atopara quen a soupera dicir. E dende aquela, cando Sinbad baixaba ao peirao e atopa pedindo esmola a un cego que fai as santas peregrinaxes, apártase con el, págalle un refresco de menta ou de granadina, examínao e cando sabe cal seña a meirande curiosidade que ten de entre todas as diversións da vida, Sinbad contalle como é. E os exemplos ponllos de bulto e non de colores, para que o probe non se poña a aprofundar máis dolorido na súa perda.